Neste local de la Artesa, na rúa Don Gonzalo de Pontevedra, unha figura de Playmobil intercámbiase por este chocolate para facer a taza. É unha iniciativa posta en marcha polas súas propietarias. Este ano tamén, Sabel, a miña irmá, que hoxe non está, pero bueno, veuse para arriba e dixo, bueno, pero queríamos facer un escaparate de clics de Playmobil, e se lle pedimos a xente que nos agasalle cun clic, e nos agasallamos cun chocolate para facer a taza para que le vean para casa. Veña, pois vale, tal. Nada, así montamos un escaparate que está cheísimo de clics e a verdade é que é moi guai. Con eles están a decorar de Nadal o seu escaparate, unha proposta orixinal a que se suman moitos clientes. Que os cativos viñeron cos clics, de feito hai clics moi antigos, de xente maior que trouxo ese que ten perdido pola casa, pero hai nenos que traxeron estes clics que son os de agora dos pequeniños, que non se articulan ni nada, o sea, moi guai porque veu xente de todas as idades. Bueno, a verdade é que a tema teríamos que facelo todo o ano, pero a Navidad se presta que fagamos este tipo de cousas en comunidade. Estas figuras poden entregarse ata antes do Nadal, pero non é a única actividade de, digamos, decoración colaborativa posta en marcha en La Artesa. A semana pasada o que recollían era adornos, desta volta a cambio de galletas. Pedimos aos veciños de Pontevedra que nos agasallen cun adorno para colgar, que sexa branco ou rois ou vermello de madeira, máis que nada para seguir unha temática todo que non sea isto un caos. E nos agasallámoslle cunha galleta decorada de Nadal, non? Estes adornos non son cousa dun ano. O seguinte, cando toca volver decorar, La Artesa incorpora todos estes elementos. Unha iniciativa que xa se ten convertido nunha tradición. Pontevedra é moi pequeniño, é un gusto facer estas cosas e que a xente te responda. Ese día estás como super sorriente, eles ven como super sorrientes, non sei, é unha interacción como moi guai. Déixate un corpo moi guai, sabes? Non sei, para días normales hai todos os días, xa temos 360, pero se podes facer algo e a xente dache a resposta, está guai. Así que recorden, se teñen figuras de Playmobil na casa, poden intercambialas en La Artesa por un chocolate para facer a taza. Sen dúbida, un bo trato.